Son Daniela. Bueno, moitas gracias por concedernos o teu tempo para facer a entrevista. Vamos a empezar. En todos os anos que levan no equipo directivo, cales foron as situacións con dificultades semellantes ás da pandemia e, comparándoas, que tivo e ten de especial estado impacto do COVID-19? Hola, bons días, Daniela, bons días, Siria. Eu levo no equipo directivo desde o ano 92 e o certo é que non houve ningunha outra situación que presentase as mesmas dificultades nin semellante, vamos, non hai nada parecido. É certo que houve situacións de poñer en marcha proxectos, pois cando se incorporou aquí a formación profesional no ano 1997, cando se incorporou a educación secundaria e tamén no ano 97, o curso 97-98, cando tamén disposo o bacharelato. Houve proxectos que se puxeron en marcha, pero non houve nunca unha situación semellante a que levamos durante, bueno, que levamos xa máis dun ano nesta situación de pandemia. O curso pasado con ese confinamento de final de curso de 3 meses, e este ano pois a organización deste curso é tan complicado, quero dicir, que non houve nunca unha situación, entre outras razóns porque nunca viviramos así unha situación, é dicir, que o confinamento levounos a ter que organizar unha educación a distancia que antes nunca se fixera, e ademais nun centro con alumnado moi numeroso, con cadro de persoal, con claustro de profesores tamén moi numeroso, e polo tanto iso significa moitísimo esforzo, moitísimo traballo, e a organización deste curso, pois que, bueno, o mes de setembro foi moi complicado, pero que afortunadamente está saindo todo ben. O edificio é moi antigo e ten máis de 400 anos. De que xeito cree vostede que as instalacións están en condicións para aplicar as medidas de seguridade correctamente e que medidas tiveron que adoptar para cumplilas? Sí, o edificio efectivamente ten 400 anos e hai unha comunidade de abellas que está ali que pode dar fe, non, deses 400 anos, non é que esas abellas teñan 400, pero esa comunidade leva aí máis de eso, desde os inicios do... Eu creo que o edificio ademais aportou ventaxas que son a ventilación, é dicir, que as aulas teñen ventás que están enfrontadas á porta, polo tanto houve unha ventilación cruzada que eu creo que favorece que non haxa, bueno, que o aire estea sempre limpo e polo tanto que o contaxio pois non se produciu, ademais é que non se produciu aquí ningún. É certo que ten outras desventaxas, que é o número reducido de espazo das aulas, non? Eso levounos a que para situar os postos escolares a unha distancia de 1,5 metros, pois haxa aulas exclusivamente de 10 alumnos ou de 12 ou de 15, é dicir, as nosas aulas son moi reducidas, que teñan máis de 20 alumnos temos 4, é dicir, 4 aulas exclusivamente, e iso levou tamén a que tivésemos que pasar o bacharelato para a tarde, é dicir, que de 30 grupos da ESO e bacharelato que tiñamos nun curso normal antes da pandemia, tivemos que pasar a ter moitos máis grupos, é dicir, 7 máis no bacharelato e 12 máis na ESO, é dicir, pasamos de 30 grupos a 49 grupos, non? Entende que comezou a COVID-19, que decisións tomaron que cambiaran de forma notable o funcionamento do centro? Bueno, o que cambiou, bueno, que cambiamos para poder organizalo, o que cambiou foi ter que facer 2 quendas, non? É dicir, unha quenda de mañá con toda a educación secundaria de primeiro a cuarto e o ciclo de actividades físicas e deportivas, e na tarde o bacharelato, todo o bacharelato, os 21 grupos de bacharelato, máis a educación de adultos, tanto o bacharelato de adultos como a ESA de adultos, e
no caso dos ciclos formativos os dous ciclos de turismo e o ciclo de animación sociocultural turística, que tamén van pola tarde, pero no caso dos de ciclos de formación profesional si a distancia, non? Porque non tiñamos aulas para acoller os 30 ou 28 ou 31 alumnos que hai neses ciclos e, polo tanto, os únicos que manteñen neste momento a educación semipresencial son os ciclos formativos. Vouche pasar ca miña compañeira Iria para que te siga facendo a pregunta. Como recorda eses primeiros momentos de marzo de 2020 nos que se soubo que había que pechar o instituto e como reaccionou todo o mundo? Bueno, eu recordo eses... Recordo o xoves 12, non? O xoves 12 escoitando sobre ao mediodía, escoitando o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, falando precisamente de que se ían pechar os centros, non? É o que recordo. Entonces se pechaban os centros a partir do luns, pero que o venres era xa voluntario para as familias que acudisen ao centro ou non os estudantes. Entonces, bueno, o que decidimos foi xa organizar de como faríamos ese venres, e decidimos que ese venres xa se suspenderan todos os exames e, bueno, fomos por todas as clases informando de que a partir do luns se suspendían as clases e entrábamos nun confinamento, non? E o certo foi que recordo, pois, bueno, nese momento como organizar, como contactar cos estudantes, é dicir, que é o que imos facer a partir do luns, é dicir, que a partir do luns, como non imos ter aquí os estudantes, témonos que preparar para contactar, para conectarnos con eles, para seguir dando esa educación que facemos aquí, pero que agora temos que pasala a distancia, non? E o que fixemos foi, por eso, organizar o día seguinte, ese venres, organizar unha comisión de coordinación pedagóxica para tomar as medidas oportunas e recoller todo tipo de correos que tiñamos do alumnado, que nós temos un correo de alumnado que é rosalía.de-castro.org, e pasarlo a todo o profesorado para que a partir dese momento tivesen eses correos e tivesen a maneira de contactar con eles, non? En que medida foron estes cambios e decisións tomadas polo equipo directivo só ou por ordes recibidas da Consellería? E como foron eses meses de confinamento estricto? Bueno, a ver, houve unhas instruccións, evidentemente houve instruccións desde a Consellería e que nós organizamos en función desas instruccións, organizamos a actividade académica a distancia, non? Que ocorre? Que, bueno, era a primeira vez que se organizaba así unha educación a distancia e esa organización levounos, pois, bueno, un tempo. É dicir, temos pois alrededor de 1100 alumnos, tiñamos o ano pasado 112 profesores, agora 136, e entonces tiñamos que poñer en marcha todo un aparato de educación a distancia que non estaba montado, non? E iso levounos, pois, 15 días, non? Aproximadamente os 15 días previos a Semana Santa, é dicir que se nós o día 13 foi o último día que houve clase, nós a principios de abril xa tiñamos montado un edificio de educación a distancia. Cando digo edificio, refírome a que tiñamos unha plataforma xa en internet para axilizar esa educación a distancia, non? Pero, bueno, tamén hai que saber que nós, cando pechamos, pensamos que iba a ser por 15 días, é dicir, nós tiñamos programada unha avaliación a finais de marzo e nós pensamos, bueno, pois faremos incluso a avaliación, é dicir, que pensamos que era por 15 días e despois foi por un trimestre, non? Foi hasta final de curso, non? Excepto os de segundo de bachillerato, que sí que tiveron clases voluntarias a partir do 25 de maio. Abrimos o centro para que eles rematasen aquí o grupo e rematasen o curso. A partir do 25 de maio organizamos clases pola mañá para todos os de segundo bachillerato, que viñeron 65 alumnos. O tempo no que estivemos en cuarentena e confinados, o centro tivo que estar pechado. Cales foron as actividades que lle resultaron máis difíciles de coordinar, tanto co alumnado como co profesorado, e por qué?
Bueno, primeiro foi montar ese edificio, non? Despois, dificultades. Bueno, todo houve colaboración, é dicir, colaboración por parte de todo o profesorado, colaboración por parte das familias, colaboración por parte do alumnado, colaboración por parte do persoal non docente, é dicir, que houve colaboración por parte de todos, é dicir, que todos sumamos para que o confinamento e a educación a distancia resultasen o máis positivas posible. Quero dicir que houve moitísima axuda, xa digo, e incluso por parte da administración, que nos aportou tamén material, kits de ordenador e conexión a internet para ofertar a aquelas familias ou a aqueles estudantes que non tiñan pois un ordenador ou non tiñan conexión. O certo é que o alumnado do noso centro, pois en xeral todos teñen conexión e boa conexión e todos teñen recursos tecnolóxicos para poderse conectar a conectarse á educación a distancia, non? É dicir, que afortunadamente nese sentido houbo que aportar moi poucos recursos, non? Cando abriu o centro en maio para os alumnos de bacharelato, por que non tamén para os alumnos da ESO? Bueno, porque as instruccións que enviou a Administración Educativa, a Consellería, era a reapertura de forma voluntaria para o alumnado exclusivamente de segundo bachillerato, con aquela intención de que preparasen o final de curso, que preparasen ademais que lles servise para preparar a selectividade, non? E supoño que tamén por facer por saber como funcionaba o centro con pouco alumnado, supoño que tamén a administración tamén tiña ese interés en saber si con pouco alumnado neses momentos estaban os postos escolares, é dicir, os pupitres estaban separados a 2 metros e sería para saber a ver que sucedía, se podía haber contagio ou non. O certo é que aquí funcionou de maravilla, non? Organizamos un horario de mañá exclusivamente e tiñan os luns e os mércores tiñan as materias comuns e os martes e xoves tiñan as materias troncais e os venres as optativas, non? E así foi, e a verdade é que foi todo un éxito, é dicir que estiveron aquí moi contentos e tiñamos, tiñamos 7 grupos de bacharelato e a verdade que despois tamén foi un éxito na selectividade, é dicir que aprobaron todos. De que modo influiu o confinamento no rendemento académico dos estudantes? Bueno, sí que afectou o rendemento. Bueno, porque segundo as instruccións da Consellería o curso rematara no segundo trimestre, non? É dicir, que en marzo rematou o curso. Todo o traballo, todo o que se realizou a posteriori, é dicir, que durante os últimos 3 meses de confinamento era repaso e recuperación de todo o traballo realizado anteriormente, non? Entonces, aínda que aquí no noso centro, e sobre todo en bacharelato e en segundo bacharelato, se avanzou en contidos por aquelo de que, os alumnos ian ir á selectividade, o certo é que as instruccións dicían claramente que había que o curso rematar aí nese segundo trimestre, por lo tanto quedaba aí os contidos de todo un terceiro trimestre que de algún xeito quedaron sen dar, non? Quedaron sen dar. E é certo que, tamén houve dificultades para algún tipo de conexión. Quero dicir que a educación a distancia tamén ten as súas dificultades, non? E entonces, este ano notouse, non? É dicir, que a principio de curso incidiuse sobre todo en repasar en recuperar aqueles contidos que non se deran no terceiro trimestre, non? No terceiro trimestre do curso pasado. Na súa opinión personal, cree que o curso, como remataron a segunda evaluación, afecta ao principio de curso deste ano? Sí, claro que afectou, e había tamén instruccións por parte da Educación, por parte da Consellería, en ter en conta esas eivas, non? Eses contidos que non se deran, en intentar recuperalos para poder avanzar no curso seguinte, neste curso. É dicir, que sí que é certo que se tiveron en conta, e eu creo que ao longo do primeiro trimestre se foron traballando todos eses contidos, e eu creo que agora podemos decir que están recuperados, sí. A pandemia produciu un gran impacto sobre a nosa economía. Polo tanto, o diñeiro que se distribuía
aos centros supoñemos que baixou. De que maneira impactou a crise da economía que se produciu durante a pandemia neste instituto? Bueno, é certo que en canto aos orzamentos, é dicir, os cartos que nos enviaron, é dicir, que nos envían cada ano natural, porque non é por curso, é por ano, aportaron os mesmos, é dicir, que temos os mesmos cartos que tivemos o ano 2000, o que ven para 2021, os mesmos que tivemos no 2020, quero dicir que en canto aos nosos orzamentos siguen sendo os mesmos. E por outro lado, sí que nos aportaron, polo da pandemia, sí que nos aportaron cartos complementarios, porque efectivamente houve gastos que por mor da pandemia pois que nos vimos obrigados a facer, pois o da sinalización, o da hixiene, o da hixiene e seguridade tamén e prevención tamén nos exixe que pois toda a limpeza de mans, toda a limpeza de pupitres, etc. Neso hai un montón de gastos a maiores, non? Noutros aspectos non, vamos, aquí non afectou o que a economía, si afectou, eu creo que afectou-nos a todos en canto ao estado anímico, ao estado emocional, pero non se é de supoñer que efectivamente haxa familias que os tean pasando mal, que me consta que sí, pero en canto a presupostos do centro sí que non afectou. Unha vez que se volveu ás aulas en setembro de 2020, como se tiveron que organizar e que medidas se tomaron frente aos casos de coronavirus no centro? Bueno, as medidas que se tomaron son as que marcaba a propia administración, que son a separación de 1,5 metros entre os postos escolares, a ventilación, que, bueno, pues como sabedes, ao longo de todo o curso están as ventas abertas e está a porta aberta, polo tanto hai unha ventilación extraordinaria ademais no centro, as medidas de hixiene das mans, polo tanto hai o xel ou a loción hidroalcohólica que hai en todas as aulas, hai o xel e tamén a loción que se coloca nas entradas nos accesos ao centro e que incluso nos procuramos que cando entredes aquí, tanto a primeira hora da mañá como a primeira hora da tarde os de bacharelato, que todos entren no instituto con limpeza xeral de mans e despois hai o do papel e o desinfectantes para limpar os postos de traballo cando cambiades de aula, non? E que incorporados vos a uns postos que foron usados por outras persoas ou nas aulas nos laboratorios ou nas aulas onde hai ordenadores e, polo tanto, hai que limpar eses postos de traballo, non? E, evidentemente, pois, o servizo de limpeza pois está entre as quendas, non? Está facendo un esforzo extraordinario para ter sempre limpos non somente os postos de traballo, sino a mesa do profesor, o encerado, os pomos das portas, as ventas, etc. É dicir, que hai un sobreesforzo do servizo de limpeza para que todo estea sumamente limpo, non? De que xeito se tomaron decisións en conxunto con outros centros para organizarse e como influiu isto para planificar o actual curso escolar? Bueno, cos outros centros o que se acordou, sobre todo foi a principio de curso, na que pedimos aos centros de Santiago, pero despois incorporáronse moitos outros centros, e que pedimos a Consellería de Educación, ao conselleiro, pedimoslle que se adiara unha semana o inicio de curso, non? Porque cando soubemos que tiñamos que tomaron determinadas medidas de 1,5, etc., de 1,5 metros entre os postos escolares, etc., pois tiñamos que organizar os centros educativos, tiñamos que organizar moi á presa, entonces non daba o tempo para comezar o curso o 17, creo que era, o 17 de setembro, non? E sí que houve coordinación entre os diferentes centros de Santiago para solicitar ao conselleiro que nos dese un prazo máis dunha semana, que efectivamente despois nos concedeu, el mesmo concedeu ese prazo para iniciar o curso unha semana máis tarde. Cales foron os maiores retos para organizarse durante este curso 2020-2021 e como valora o que se leva conseguido durante este ano de pandemia? Bueno, o reto máis importante é poñer en marcha o curso, é dicir, poñer en marcha o curso significa
ter todas as aulas ben organizadas para que poidan entrar os estudantes, para que poidades entrar vos, os alumnos e alumnas, ter os horarios feitos do profesorado e ter os horarios feitos de todo o alumnado. Eso era poñelo en marcha, e ese foi un reto de enormes dificultades, porque por primeira vez superábamos os 112, bueno, superábamos os 128, que en algún momento houve 128 profesores e profesoras aquí no noso claustro, e chegamos a ter 130, é dicir, neste momento temos 136 neste curso. Por lo tanto, era a primeira vez que se facía un horario para un grupo tan numeroso de profesores, non? E además tivemos que facer en apenas 5 días, é dicir, que facer ese horario pois costou moitísimo, e además implicaba pois un reto importante, porque nunca fora tan numeroso, e por outro que tivemos que facer dúas quendas, non? A quenda da mañá e a quenda da tarde, e polo iso tamén era unha novidade que nunca antes se fixera, non? Eses foron os retos máis importantes, pero o certo é que o 25 de setembro, cando o venres anterior, ese era un luns, o venres anterior fora o inicio de curso aquí coa presentación dos alumnos da ESO pola mañá e despois dos de bacharelato pola tarde e ciclos. Despois o luns empezamos xa de novo, empezamos as clases normais, e a verdad que desde ese momento aquí non houbo nunca un contagio. Houbo moi poucos casos, é dicir que temos 23 casos positivos de estudantes, e non houbo ningún deles foi contaxiado, é dicir que colleu a COVID, colleu que a collese aquí, é dicir que non houbo ningún contagio, de xeito que digamos que a organización tivo un efecto positivo, é dicir que todo funcionou ben, e os resultados académicos tamén nos están sendo moi satisfactorios. Xa para rematar, supoñendo que a pandemia remate e volvamos á normalidade, que cambios ten en mente para mellorar no futuro o Instituto para afrontar unha situación de emerxencia, aínda que non sexa posible realizalos agora? Bueno, esperemos que volvamos a esa normalidade, efectivamente, e que para o curso que ven toda eso e todo o bacharelato estean, pois eso, na mañá, o gallá que sexa exclusivamente un horario de mañá. Nos solicitaremos que sexa un horario de mañá, aínda que, bueno, por lei, sabedes que todos teñen que ter unha tarde, é dicir, tanto a ESO como os grupos de ESO como o bacharelato teñen que, por lei, teñen que ter unha tarde. Nos xa o ano pasado solicitáramos telo exclusivamente mañá, para que os da ESO e bacharelato non teñan contactos cos adultos, é dicir, cos de ciclos e cos de bacharelato e a ESA de adultos. Bueno, porque nesas clases da tarde sempre hai contactos, porque se comparten as mesas, os pupitres, se comparten tamén as aulas de ordenadores, etc., non? Si volvese ao gallá, non teñamos que volver a un confinamento, a unha organización, porque, bueno, sería moi complicado, e teríamos que volver nestas condicións, aún con 5 metros, teríamos que volver a ter un horario partido, é dicir, un horario de dúas quendas, un para ESO pola mañá e outro a bacharato pola tarde. É certo que o bacharato pola tarde poderíase axustar un pouquiño máis en canto ao horario. Si os da ESO entran ás 8:15, non? Entradas ás 8:15, toda a ESO, é dicir, gañaríamos aí unha media hora, non? En vez das 9:15, ás 8:15, e polo tanto a quenda de tarde, os de bacharato podrían entrar ás 3:30, 3:15, 3:30 ou 3:15, e sair, polo tanto, ás 9:30 aproximadamente, non? A 9:30, e iso podría ser durante 3 días, 7 sesións. Sabedes que as sesións semanais, tanto na ESO como na bacharato, son 32 horas semanais, non? De xeito que podría ser luns, martes e mércores ter 7 sesións, e podrían sair sobre as 9:30, luns, martes e mércores, entrar ás 3:15 e sair ás 9:30, e despois os xoves podrían sair 50 minutos antes, e serían 6 sesións, e o venres podrían ser 5 sesións, e polo tanto sairás sobre as 8, non? Sobre as 8. Ese podría ser axustalo un pouquiño máis o horario de tarde, non?
pero tería sempre coa condición de que os da ESO entrasen ás 8:15, vale? Pois agora van facer unhas preguntas. Hola, eu me chamo Nicolas e teño unha repregunta. Como viviu ese primeiro curso persoalmente? Como influiu nas polémicas? Bueno, o curso vivino con moita tensión. Bueno, a verdade é que eu podría decir que levo un ano sin descanso. É dicir, sin descanso, é dicir, eu non recordo as vacacións, non tive en vacacións de Semana Santa o curso pasado, é dicir, que desde que houve o confinamento estiven traballando. No mes de agosto estiven aquí tamén traballando, porque houve que organizar o curso, nós tiñamos o curso organizado todo pola mañá, con eso iba bachillerato todo pola mañá e evidentemente pois con mascarilla, é dicir que era eso o que nos indicara a administración. Despois as cousas cambiaron a partir do 30 de agosto, non? Pero nós tiñamos todo organizado e despois setembro a verdade que foi alrededor do 12 ao 20 de setembro foi aí uns 7 días de moitísima tensión. Eu non recordo así outra tensión, sí que tive tensión, pois, bueno, cando naceron os meus fillos, etc., pois sí que houve, pois, bueno, sempre tes unha preocupación, pero esta tensión no traballo nunca, e iso que xa digo, levo moitos anos aquí no instituto, é un instituto moi numeroso, de claustro moi numeroso, pero sempre houve unha convivencia excepcional, unha colaboración excepcional do profesorado, unha colaboración excepcional do alumnado e das familias e, polo tanto, nunca houbera así unha tensión. Pero esta foi unha tensión pois porque había unha incertidume de como organizar que non sabíamos e que despois as peculiaridades do centro, non? É dicir, as peculiaridades de que, bueno, as nosas aulas, como sabedes, son moi reducidas e se temos, e claro, non podíamos meter máis que 10 alumnos en moitas delas e eso, organizar eso creou moitísima tensión, non? Era a primeira vez que se facía e, polo tanto, sí que foi moita tensión. Polémica. Bueno, nós naquel momento nós nunca intentamos polemizar con ninguén, non intentamos polemizar. Nun primeiro momento pensábamos, creo que a grande maioría, incluso eu creo que dentro da administración tamén educativa, supoño que se pensaba que a fórmula de organizar o curso sería semipresencial, pero bueno, afortunadamente despois a Consellería apostou por aportar profesorado aos centros e iso fixo que nós tamén poderamos ofertar presencial, non? Educación presencial tanto a eso como a bachillerato, a todos, non? Excepto aos ciclos formativos, porque non temos aulas tan numerosas para poder meter aos 30 alumnos, non? Que cree que vai pasar o ano que ven e que medidas cree que van ter que ser tomadas? Pois, bueno, casi facer previsións para o ano que ven é que non está nas nosas mans, non? É dicir, que é o que podo pensar? Bueno, podo pensar que si estamos en xullo, en agosto está o 70% da poboación vacinada, podemos pensar de que no mes de setembro xa poderíamos recuperar unha certa normalidade, non? E cando digo unha certa normalidade, iso implicaría de que, bueno, tiñamos que vir ao instituto con máscara, tiñamos que ventilar as aulas como ventilamos, pero eu creo que con iso sería, creo que podría ser suficiente para que todos os alumnos e alumnas poidan estar pola mañá, é dicir que bueno, que non faga falla estar a unha distancia de 1,5, é dicir, que poidamos estar a 1 metro, non? É dicir, eu creo que esas dúas medidas, a da máscara e a ventilación, que deberían ser suficientes, pero en calquera caso teñen que dicir os expertos, teñen que dicir a administración, ogallá sexa así, porque nós queremos volver a esa normalidade e despois queremos tamén volver á normalidade das actividades que vimos desenvolvendo desde hai moitos anos, é dicir, temos aí o premio San Clemente que íamos entregar o ano pasado o 31 de marzo e que tivo que aprazarse, polo tanto tamén nos gustaría entregar ese premio que é a 25ª edición do premio, non? Gustaríanos poder entregalo. E despois, bueno, nos xa sabedes, eu enviei ás familias información sobre o programa de inmersión lingüística en Irlanda, porque, bueno, nós queremos seguir facendo as cosas e, se é posible, pois poder facela, é dicir, que ese programa que tiñamos, que xa levábamos organizando desde hai anos
no que participou no último ano que se fixo, participaron 39 alumnos de ESO, de primeiro de ESO a cuarto de ESO, e que agora neste momento hai alrededor de 90 familias que están interesadas nese programa, pois, bueno, poder realizalo en setembro. Gustaríanos que pudesen acudir os nosos, que pudesedes acudir vos a ese programa a Irlanda, eses 19 días, eses 20 días, desde o 1 máis ou menos ao 19 ou desde o 2 ao 20, non, de setembro, que poidades participar nese programa estando nunha familia en Irlanda. Pero claro, bueno, esa é a nosa intención, de recuperar esa normalidade, pero non nos saberemos hasta xuño ou así, porque, bueno, non solamente depende de nós, depende tamén de Irlanda, depende da administración, de que nos diga se se pode sair ou non, etc. É dicir, que hai moitas razóns. Pois moitas gracias outra vez por concedernos a entrevista e resolver todas as nosas dudas. Grazas a vos, e nada, que no futuro, pois, cheguedes a ser unhas xornalistas excelentes que necesitamos, ademais. Vale, grazas.